Estar preto dos autónomos e empresarios para coñecer as súas necesidades. Ese era o obxectivo principal desta sesión. O conselleiro de Economía, Emprego e Industria participou esta mañá nunha networking con a EMPE e AGE. No encontro, Francisco Conde informou de todas as iniciativas postas en marcha polo Goberno autonómico, en especial daquelas dirixidas para os máis novos. Animar os máis xóvenes a que sigan impulsando novos proxectos que den respostas desde o punto de vista das iniciativas que nos poden permitir seguir creando emprego, especialmente aquí en Pontevedra, e a través, lóxicamente, do acompañamento da Xunta de Galicia con esa iniciativa vinculada ao talento novo que vai a permitir que máis de 5.500 xóvenes se poidan beneficiar do acompañamento da Xunta de Galicia nas diferentes iniciativas, non só de formación, sino tamén de asesoramento para que poidan impulsar as súas actividades e, sobre todo, para que podan abrirse a novas oportunidades para seguir creando emprego e emprego de calidade. Francisco Conde aproveitou este acto para dar a coñecer os datos de emprego e para recordar que Galicia é a segunda comunidade autónoma onde máis baixou o paro no mes de febreiro. Galicia está creando 41 empregos ao día este ano de forma consecutiva durante os últimos 12 meses seguimos por riba do millón de afiliados, o cual dá unha mostra do comportamento de Galicia a hora de crear emprego con eses 41 empregos que estamos creando día a día. O conselleiro de Economía, Emprego e Industria non quiso pasar por alto a incerteza que existe actualmente na política enerxética e, en concreto, na provincia de Pontevedra. Sobre todo tamén aquí en Ence, en Pontevedra, con unha inseguridade sobre o futuro, por unha falta tamén de resposta por parte do Goberno que non só pode poñer en risco 8.000 empregos vinculados ao sector forestal, vinculados á actividade de Ence, sino tamén o resto de actividades e de empresas que están no litoral e que, a través do reglamento da Lei de Costas, en estes momentos vense ameazadas por esta política enerxética desordenada por parte do Goberno. Neste eido, o conselleiro pediu ao Goberno central que rectifique as súas políticas que xeran inseguridade xurídica e que responda ás necesidades dos galegos e galegas.